queridos, son a entrevistadora de Barizo City. Vamos facer un programa polo Día da Muller Traballadora. A quen? A quen entrevistaste? A miña tía. Como se chama? María. Cantos anos ten? 47. Onde vive? Carballo. En que traballa? Funcionaria. Benvidos á segunda parte da entrevista. Onde traballa? Xulgado. No seu traballo... ¿Traballan chicos e chicas? Sí. ¿Traballan las mismas horas? Sí. Muy bien. Cobran o mismo? Sí. Traballan... ¿Van no mesmo traballo? Sí. Ten un dibuixinho Hola, chamome Angélica. Fixen unha entrevista pola muller traballadora. Primeira pregunta. A quen entrevistaste? A miña peluqueira. Segunda pregunta. Cantos anos ten? Como se chama? Irene. Cantos anos ten? 37. Onde vive? Barizo. Onde trabalha? En unha peluquería. Benvidos á segunda parte do programa, aunque xa sabedes como se chama. Primeira pregunta. En que traballa? En peluquería. ¿No seu traballo traballan chicos e chicas? No. ¿Traballan nas mesmas horas? Sí. Cobran o mesmo? Non. Facedes o mesmo traballo? Sí. Non terás por aí un debuxo da tua peluqueira? Perdón. Hasta luego. Acá me entrevistaste. A miña nana. Como se chama? Marta. Cantos anos ten? 40... No, 40... No, 43.
¿En dónde vive? En Berqueza. ¿En qué trabaja? En cuidar el candela. ¿En qué trabaja? No concello. No ten traballo en chicas e chicos. Sí. No traballo as mesmas horas. ¿Qué quieres preguntar? ¿Trabajan? As mesmas horas. Sí. Cobran igual. Sí. Tes algún debuxo? Sí. A quen entrevistas? A mamá. Como se chama? María Angélica. Cantos anos ten? 43. 41. En onde vive? En Cabana. En onde traballa? En que traballa? Traballadora só. ¿Sos? No é un traballo, traballan chicos e chicas. Chicas, sí. Traballan as mesmas horas. Sí. Cobran igual. No. Facen o mismo. Fan o mismo traballo. Sí. A quen entrevistaches? A miña profesora. Como se chama? Tatiana Quinter Fuentes. Que me dis, que nome máis bonito. Cantos anos ten? 24. Que bella vai a túa profe. En donde vive? En Arteixo. En Arteixo, que bonito. En donde traballa? En París. En Barizo. Que lle preguntaches? En que traballa? Son mestra. Traballan chicos e chicos. Sí, chicas e chicos, sí, o meu traballo. Traballan as mesmas horas. Sí, as mesmas oriñas. Pagamos o mesmo. Igualito. Facedes o mesmo. Sí, pero depende da clase que de cada un. Hai profes que son de educación física, hai profes que son de inglés, hai outros que son de infantil. Depende do traballo que faga cada un, pero facamos o mesmo. Lista, que aquí entrevistar. Un placer. De nada.